Falamos de deportes en fútbol. Na terceira división, o Boiro despedirás este fin de semana da terceira. O Consunto de Barraña xogará o seu último encontro da competición fronto ao Choco a domicilio. A terceira división rematará este fin de semana. O Boiro, igualmente, dirá ya deus a competición xa que na vindeira tempada estará na preferente norte. O conxunto boirense quere despedirse cunha victoria fronte ao choco a domicilio despois dunha tempada complicada para os do Barbanza queren sumar tres puntos que os fagan irse da mellor maneira posible. A Bindeira Tempada estará en xunto co Puebla na preferente norte, polo que haberá derbi e barbanzanos sí ou sí. Outro conxunto da zona que pode estar nesta liga é o Noia, xa que se finalmente non ascende a terceira, serán tres os equipos da comarca que estean presentes na preferente. Algo que será máis que atractivo para os afeccionados do fútbol local.